Ola, bonituras, traio-vos as dúas novidades de Hércules Edicións para nenas e non tan nenas, que a verdade son moi chulas e ademais tratan temas moi guais, entón era por si precisades exemplos de libros ilustrados para a cativada, non? O primeiro é Voz de Sil, Voz de Fío, está escrito por Andrea Maceiras e os debuxos son de Antonio Seijas. É un libro que vai sobre un rapaz inmigrante que o acusan de roubar algo e é moi bonito porque así como cunha linguaxe moi de conto, vai contando todas as cousas que non roubou e para que os seus compañeros cheguen a entendelo. A verdade é moi emotivo e hoxe en día está moi de actualidade. Despois temos Cambia o mundo, cambias ti, de Estefanía Padullés. Aquí as ilustracións son chulísimas, mirade. Mirade que chulada, non sei se estou encadrando ben, porque xa sabedes que eu non son moi técnica. E, bueno, vai un pouco de como cambia a vida, que a vida cambia continuamente, pero que non todos os cambios son malos e, ademais, o bo da vida é irse acostumando a eses cambios e cambiando nós, non? Entón, bueno, aquí tedes ideas de ir empezando a ler cos vosos fillos e fillas e tamén desfrutando vos. Chao, bonituras!